O inicio das obras no pabillón multiusos da Xunqueira trae consigo a reorganización da actividade deportiva que se ven desenvolvendo nesta instalación. Desta maneira, os traballos comezarán co traslado de 2 pistas do multiusos e de toda a súa actividade ao recinto feiral. Desta maneira, segundo indicou Demetrio Gómez, estas obras non interferirán en ningún dos equipos que semanalmente utilizan as instalacións da Xunqueira. Os mesmos horarios que tiñan no pabillón multiusos van ser agora no recinto feiral, probablemente incluso en mellores condicións das que estaban no pabillón multiusos, que, como sabedes, estaba completamente obsoleto e por eso se fai esta obra, e agora pois, os vestiarios e os almacenes estarán incluso en mellores condicións. Os traballos comezarán o mércores 22 de agosto e estenderánse ata finais de ano, aínda que os novos campos de xogo estarán en uso xa no multiusos da Xunqueira na primeira quincena do mes de novembro. Va a comezar a obra por refacer a nova pista, as novas pistas do pabillón multiusos, para que calculamos que a partir de novembro estean esas pistas en uso e, aínda que a obra non remate, que se poidan xa volver a trasladar os deportistas dende o recinto feiral até o pabillón que xa estará medio en funcionamento. Uns traballos que terán un orzamento de 1.900.000 euros, dos cales o 80% deste custo serán financiados polos fondos europeos de desenvolvemento regional.